Hola a todas e todos, imos comezar o acto. Xa non dubidamos de que a música é un alimento para a nosa alma e que está presente nos momentos máis importantes da nosa vida. Pero, é o sector da música un sector xusto, igualitario? O sector musical sofre dunha gran desigualdade. Por exemplo, os festivais musicais que teñen un cartel paritario de artistas son aínda moi minoritarios. E fora do escenario, hai un grupo heteroxeño de profesionais no que a muller está infrarrepresentada. Só un 37% das empresas da industria musical están lideradas por mulleres e só un 14% das compañías discográficas independentes contan con mulleres na dirección. En xeral, entre técnicas de son, backliners, road managers, producción, rexiduría de escenario e a multitude de traballos existentes na industria musical, as mulleres só supoñen o 30%. Con este panorama, facíase necesaria a posta en marcha dun programa que mostre as mozas con intereses musicais e ao resto da cidadanía que as mulleres somos profesionais capaces de facer o traballo que desenvolven os homes. Creamos comunidade coas escolas de música e acompañamos as mozas nos seus primeiros pasos no sector musical. Estamos a poñer o foco en mulleres referentes da nosa escena musical que son modelo para avanzar e para loitar contra a brecha de xénero. Este ano, visibilizamos as profesionais e as artistas no noso directorio, creando novas oportunidades laborais. Grazas ao noso foro e aos nosos videotutoriais, logramos que centos de mozas coñezan algunhas claves para impulsar os seus proxectos musicais. E, ademais, ofrecemos información na nosa plataforma con todas as novidades musicais e unha xenda de concertos de mulleres artistas, en especial da escena galega. Esta foi só a primeira edición de Descúbreas, pero as ganas de seguir traballando nesta comunidade para gañar o espazo xusto para a muller na música e na sociedade son enormes. Aínda queda moito por facer, pero agora estamos un pouco máis cerquiña de logralo. Bueno, boas tardes, benvidas e benvidos a este acto de clausura da primeira edición do programa Descúbreas da Deputación de Pontevedra. Nos, o primeiro que queremos facer hoxe desde Descúbreas é recoñecer a determinación e a sensibilidade dunha persoa moi especial para este proxecto. Recibamos cun forte e sentido aplauso a presidenta Carmela Silva. Pronto podemos vivir sin mascarilla. Bueno, bo día, boa noite a todas e a todos. Miles de gracias por estar aquí neste fermoso castelo. Nos quixemos facer este acto, que é un acto de reivindicación da necesidade de que as nenas e as mozas teñan a oportunidade de construir a súa carreira profesional na música, igual que o teñen os nosos compañeiros de vida, eles, os homes. E o queríamos facer no mellor escenario da provincia de Pontevedra, porque elas merecen os mellores escenarios. E estamos aquí, ao pé deste castelo, do castelo de Souto Maior. Neste castelo, aquí, pasou toda a historia de Galicia, polas súas pedras, por este maravilloso entorno, xardín, o bosque, aquí de nosas loitas irmandiñas. Aquí estivo Pedro Madruga, que, por certo, cada día temos máis claro que era Cristóbal Colón, e non o digo de broma.
Porque agora mesmo se está estudiando o ADN do Souto Maior para ver se coincide co de Cristóbal Colón. Se non foi, pois dá igual. Pedro Madruga foi un home moi relevante da nosa historia. Aquí viviron grandes persoeiros. Viviu unha muller extraordinaria. Chamábase María Viñals. Era poeta, era escritora, era música, era pintora, era unha muller progresista, era feminista, unha muller que tiña unha grande relación con Rosalía de Castro, con Pardo Bazán, con toda a xente relevante de finais do século XIX e principios do XX. Aquí construíu un hospital que era moi avanzado, era unha muller moi innovadora, xunto a Yuria, o seu segundo compañeiro. Por lo tanto, estamos nun lugar cheo de historia e hoxe estamos facendo de novo historia. Estamos intentando construir a historia das mulleres na música. Así que desexo que disfrutedes moito, vai a ser unha noite moi especial e teño que dar moitas gracias a moita xente. Particularmente a Guadi Galego e a Goiza, que hoxe nos acompañan, son dúas grandes músicas as que eu admiro profundamente porque son dúas grandes artistas, pero ademais son dúas mulleres comprometidas con esta terra, coa nosa terra, coa nosa creatividade, coa nosa cultura e, sobre todo, comprometida co resto das mulleres. O decíamos outro día na gala de entrega dos premios Mulleres no Foco do Audiovisual. Hai mulleres que cando elas chegan, con elas chegan todas as mulleres e iso ocorre con Guadi Galego e con Goiza, para quen pido un aplauso deses que fan temblar os viñedos que están ali ao fondo. Moitas gracias, Guadi, moitas gracias, Goiza. E tamén a todas as mentoras deste programa. Mulleres que dende a producción, mulleres moi relevantes, que están apostando por Descúbreas, como Raquel Seijo, xerente de Suite Nocturna e presidenta de Festivais de Galicia. Hai presidentas tamén. Patricia Hermida, xerente de Dotbit, copresidenta do International Music Managers Forum. A Andy González, especialista en coaching de imaxe en persoal, e a tantas outras mentoras e mulleres que nos acompañan neste percorrido por apoiar ao ese talento femenino que é tan difícil que se convirta en talento profesional. Veíamos aí a Rosalén, que estivo no primeiro vídeo tamén apoiando a Descúbreas. Eu quero agradecer dunha forma moi particular a Javier Abreu, que é quen diseñou xunto a outras moitas mulleres este programa dende Regala Música, porque tamén hai homes feministas, tamén hai homes que nos acompañan neste camiño cara á igualdade. E eses homes son os que de verdad merecen moito a pena e eu tamén vos pido un aplauso para Javier Abreu e toda a súa equipa. E hoxe teño que recordar a Olalla, que se tomou un tempo para reconstruir a súa propia vida, pero que foi unha parte imprescindible de Descúbreas e a condutora da nosa gala. Natalia Rial, máis coñecida profesionalmente como Natalie Phil, que é unha compositora e música que compaxina a súa carreira musical coa docencia, impartindo clases de canto, coro, linguaxe musical no Ateneo Musical de Bembrive. A súa carreira en solitario comezou xa alá por o ano 2015, a quen agradezco moitísimo que este aquí conducindo este acto. E hoxe as estrelas da noite non solamente van a ser as que luzan neste castelo de Souto Maior, sino que van a ser as rapazas participantes.
Osé unha gala non de ouro e de diamante, porque aquí imos a ter diamantes que se van a convertir en profesionais, eu non teño ninguna dúbida. María Ferreirós de Vigo, que presentará a Marea, Ali, Alicia Moreira, de Pollo, culpable, e que non está porque está en Málaga formándose, pero sí que nos deixou un vídeo, Sia, Uxía González, de Salceda, e que vai a interpretar no videoclip a súa canción No me queda, Sara de Pontevedra, que vai a súa canción e 20 veces máis, Inés Cortegoso de Pontevedra, Batalla, Eva Pico de Marín, La última canción, Aroa Ferreiro de Vigo, Periscopio, Lau, Laura Martínez de Vigo, Beni Vidi Vici. Por lo tanto, oito rapazas que tiveron oportunidade de, a través do mentoring, gravar un videoclip e unha canción, e os seguimos a disfrutar delas. E por último, hai unha canción que... hai dúas cancións, unha galega que é o himno das mulleres e matriarcas de Guadi Galego, que vamos a ver aquí, é o noso himno. Todas as mulleres cantamos matriarcas e a cantamos empoderadas e nos sentimos moi fortes. E logo hai outro himno que é a Young Woman, que me encanta porque di son fortes, son invencible, son muller. Así que, mozas e rapazas, somos mulleres, somos fortes, somos invencibles. Desfrutade. Grazas. Bueno, moitísimas grazas, Carmela, polas túas palabras. Como xa explicamos, o obxectivo de Descúbreas é fomentar o talento feminino na música e sumar esforzos para eliminar a enorme desigualdade que existe tamén neste sector. A nosa primeira invitada, a invitada de hoxe, loita por esa igualdade, polo feminismo, a través das súas letras e do seu traballo artístico. Por iso, contar hoxe con ela aquí é un enorme privilexio. Unha brillante activista da vida cotía, a nosa querida Guadi Galego. Ola, boa noite. Estou encantada de que me convidarades a este acto tan especial e decidín, escollín, creo que cancións que me definen e que probablemente tamén podan definir a xente que está de xoxe aquí. Así que imos alá, vou facer un tema que se chama Liberdade Ambigua. Que os valentes son todos de aquí, e que os cobardes son todos de alí. Que cada vida un contrato a cumplir con cláusula fin. Se mordo a lingua non podo falar, se non calan non podo escoitar. Como podo chegar a topar a cláusula desta vida? Cada quen que mira a liberdade ambigua, hai quen ten valor e dá calor a quen o pida. O máis incerto pode ser real, e o máis preciso tamén pode errar. Como podo chegar a cortar os fíos que atan a vida? Hai quen desexa por non desexar, que o desexo pode escapar. Como podo chegar a cortar os fíos que atan a vida? Cada quen que mira a liberdade ambigua, hai quen ten valor
e da calor a quen o pida. Cada quen que mira a liberdade ambigua, hai quen ten valor e da calor a quen o pida. Graciñas. Supoño que para moitas das persoas, tamén moitas nenas e moitas mozas, que hoxe estamos aquí, Guadi é unha referente. Por iso, cando xurdiu a idea de facer un vídeo colaborativo coa axuda de diferentes escolas da provincia e das súas alumnas, a primeira canción que propuxeron foi Matriarcas. Unha canción que nos recorda a necesidade desa loita pola igualdade e polo empoderamento. Loitas que tamén moven a Descúbreas. Pero hoxe non queríamos perder a oportunidade de escoitar esta preciosa canción na voz da súa creadora, cando ti queiras, Guadi. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbas lendas bellas que non queren nen lembrar. E nos poquinho a pouco imono situando, construindo barricadas no país dos alalás. Nos en corpo e alma, nos comprando calma, nos cosa por cosa sen podernos despistar. Nos alitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, nos que resistimos a séculos de forza, nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbas lendas bellas que non queren nen lembrar. Nos alitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, nos que resistimos a séculos de forza, nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Nos de forza en nosas manos.
Bueno, Wadi, para todas nos, pues foi un placer facer este vídeo. Pero bueno, queremos preguntarche que pensaches cando viches o resultado desta colaboración con perto de medio centenar de nenas e mulleres. Bueno, todos os proxectos ou todas as cancións que están cantadas por grandes grupos é porque hai algo que moven, non? Entón fanse como máis grandes, máis trascendentes. E o que pensei, basicamente, é que cando alguén crea, cando alguén compón, para comunicar, non? Para comunicar un sentimento, unha idea, cando eso trascende do teu ao popular, non? E se convierte en algo como matriarcas que sea casi un tema popular, uh-huh. Bueno, é que algo debimos de facer ben, non? Pues entre sí. Todas. Pois sí, a verdade é que sí. Xa por último, queríamos preguntarche por que crees que é necesario un programa como Descúbreas. Bueno, todos os programas de igualdade e de visibilización dos sectores pues son necesarios, ¿no? No sector da industria musical, que é un sector que xa de por sí é sufrido, é un sector do que costa moito vivir, ¿no? E despois desta pandemia probablemente tuvemos moitas baixas de moita xente que non está a mellor visibilizada como é o caso pois das cantantes ou de algúns músicos e músicas de trascendencia, sino toda esa xente que está detrás. Xa de por sí é moi difícil, imaginadevos para a muller, ¿no? Creo que a visibilización é o noso obxectivo, ¿no? A visibilización de todas nós e a crear a igualdade de oportunidades para entrar no mercado laboral. Entón, creo que temos un país cheo de talento, eso é evidente, e temos a obriga de impulsalo. E se o talento por riba é femenino e hai tanto, pois estamos aí, ¿no? Pois sí. Un forte aplauso para Wadi, por favor. Wadi, moitísimas grazas por todas as túas palabras. Repetimos, é un luxo tamén poder contar contigo, coa túa música, a túa experiencia e compartir pois este ratiño tan especial hoxe. Por favor, outro fortísimo aplauso para Wadi. Bueno, en Descúbreas temos claro que para fomentar o talento feminino na música é necesario visibilizar o xa existente e promover o incipiente. Por iso, puxemos en marcha o programa de mentoring, no que 8 rapazas son acompañadas nos primeiros pasos da súa carreira musical. Presentamos vos, Descúbreas Mentoring. Descúbreas es un programa necesario desde el punto de vista de lo que implica más de lo que enseña. Es una declaración de intenciones desde el momento en el que se está creando una red en la que somos capaces de validarnos a nosotras mismas y de ayudarnos. Creo que todos los programas que tengan que ver con la visibilización del papel de la mujer en la industria de la música, pues son fundamentales y son muy bienvenidos. Es uno de los proyectos más bonitos e enriquecedores en los que he estado implicada. Conoces a gente súper guay, hacen que te integres, te enseñan la producción musical detrás, todo lo que hay detrás, absolutamente todo. ¿A quién no le gustaría hacer una canción con un videoclip, con todo? Recomendaría el programa Descúbreas a otras jóvenes de mi edad, porque además de que van a adquirir una experiencia grabando un tema y un videoclip, también van a ampliar sus conocimientos acerca de la industria musical, que les puede servir para un futuro. Yo creo que mucha gente, sobre todo de mi edad, llevamos mucho tiempo esperando este tipo de oportunidades y también es un tipo de programa que te deja expresar tus sentimientos y tus canciones propias. Descubres es una oportunidad muy guay, que no hay muchas como esta, la verdad. Y sí que se van a formar sobre todo en cosas que igual fuera pues no pueden o no lo tienen tan accesible. Volvería a presentarme a Descubrias porque
como programa es algo que coges desde el principio, en el momento en el que tú como artista estás empezando, no sabes a dónde ir, cómo dices, ¿a dónde me agarro? Porque tienes muchas ideas de muchas cosas, pero no sabes cómo centrarlas y cómo proyectar tu carrera. Realmente aprendes muchísimo. O sea, está todo súper bien organizado, la gente es muy, muy profesional en lo que hace. Estoy súper agradecida porque pienso que me han dado una oportunidad increíble. Porque esto no, o sea, joder, esto no pasa todos los días. Gustoume todo que me... O que fixéseme moi curto, o sea, faría 1000 mentorías máis. Les va a dar unas herramientas que no van a encontrar en otro sitio. Es muy fácil trabajar con los profesionales de Descubrias y sobre todo con el resto de compañeras, que son unas personas que os van a aportar un montón de conocimientos y un montón de emociones que os van a ayudar. Me ayudó a descubrirme a mí misma y a decidir que yo quería trabajar mi carrera en solitario, ya que siempre he estado en grupos, pero nunca he apostado por mí misma hasta ahora. No supe por qué, pero ahora tengo la respuesta y Descubrias me ayuda a encontrarla. Me da muchísima pena que se acabe esto y yo lo volvería a repetir toda mi vida. La verdad fue una experiencia muy buena, muy satisfactoria, muy completa a todos los niveles y la verdad muy bien. Me ha encantado participar en este primer programa de Descubrias. Si simplemente les ha servido para orientarse un poco, para tener un rayo de luz en medio de todas las dificultades que se van a encontrar, pues habrá merecido la pena y que sean muchísimos años más. A verdade, apórtame moitísimo, faime moi feliz, ser de alguma forma un bastón, faime crecer. Así que eu estou encantada de estar aí, de formar parte de Descubrias. Bueno, como está de saber, Descubrias Mentoring céntrase no acompañamento desas mozas que puideron, pois, entre outras cousas, aproveitar diferentes mentorías con mulleres galegas referentes da industria musical. Gravar tamén, pois, a súa primeira canción nun estudo profesional e, ademais, facer un videoclip para lanzar a súa canción. Unha destas rapazas é Aroa. É de Vigo e ten 19 anos. Aroa é unha apaixonada do mundo da música, do son e do cinema. Ademais, ten un proxecto iniciado cunha banda chamada Norde que comparte con outras rapazas mentorizadas. Este é o videoclip de O Reflexo. Viajar al tiempo en busca de un futuro.
Con un fortísimo aplauso para Aroa, por favor. Gracias, muchas gracias. Bienvenida. Muy ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. Bueno, por fin a gran estrella, ¿eh? Sí. ¿Sí? Sí, sí. A canción é estupenda. Moitas grazas. Pero, bueno, a ti que che pareceu o resultado do videoclip da canción? Que tal? Bueno, pois moi ben, a verdade, porque nos ideamos unha idea, un pouco, queríamos ter unha actriz que foi María Costas neste caso, porque queríamos que tivera unha parte de... Un fortísimo aplauso, por favor, para grazas, María Costas. Porque queríamos que tibra unha parte narrativa que tiña que ver un pouco coa letra e demais. Nada, e logo fixemos o conxunto con nos tocando, quedou moi chulo. Pois sí, a verdade. Contanos un pouquiño, pois, como foi o proceso de grabación da canción? Pois nos, como éramos moitos, fomos ao Náutico de San Vicente, que está no Grove. Para nos era pois moi moi importante porque ali tocan moitos artistas dos que nosotros sí, claro. temos como referentes. Nada, pois foi emocionante, pasamos ali o día inteiro dende a mañá ata a noite e foi unha xornada longa, pero foi moi divertida. Madre mía, que gran sí, traballo, sí, ¿no? Sobre todo porque foi a primeira vez e alá, entón estábamos claro, nerviosos, sí. pero ben. Pois moitísimos parabéns, Aroa. De verdade. Moitas grazas por, bueno, por toda a explicación que nos acabas de dar. Este fortísimo aplauso é para ti. Grazas, moitas grazas. Nada. Bueno, a continuación, imos coñecer a Ali. Ten 20 anos e aínda que Ali, bueno, Alicia, é de Pontevedra, non pode estar hoxe connosco porque marchou a estudiar a Málaga. Pero deixounos unha mensaxe. A súa familia acompáñanos hoxe aquí e creo que Ali tamén pois está a mirarnos a través de streaming, non? Un saludo, mandamos un saludo para Ali. Un forte aplauso para Ali. Vai desde aquí todo o noso cariño. Pois nada, sen máis dilación, coñezamos a Ali e a súa canción Culpable. Hola, buenas tardes a todos e a todas. Espero que os lo estéis pasando moi bien. Yo soy Alicia, soy una de las que participó en el proyecto Descubrias. Y bueno, me da mucha pena no poder estar ahí, pero bueno, no pasa nada. Y espero que todas mis compañeras se lo estén pasando bien. Mucho ánimo a todos y a todo el equipo. Y nada, espero que disfrutéis. Querías oír, pero no fue suficiente. Volvimos a intentar huir de lo que no querías enfrentarte. Tú decidiste luchar por ti, yo seguía luchando por nosotros. No sabía cómo parar de sufrir por alguien que nunca pensó en mí y ahora huye, vuelve a intentar destrozarme y ahora vuelves, vuelve arrastrándote como haces, que fue tanto tiempo perdido esperando, ahora no vuelvas, yo ya
porque yo soy así. No sabía cómo parar de sufrir por alguien que nunca pensó en mí. Y ahora huye, huye, después vuelves, ahora huyes, huye, huye. Que fue tanto tiempo perdido esperando. Cuando querías oír, pero no fue suficiente. Bueno, qué emoción. Preciosa canción, ¿eh? Ali, este fortísimo aplauso es para ti. Bueno, nos seguimos. Y ahora es el momento de conocer a Xia. Esta moza de Salceda de Caselas canta, compón, baila y ten 18 años. Nalgunha mentoría comentou que lle gustaría facer musicais. E talento non lle falta, eh? Imos ver o videoclip da súa canción Xa non. Despois de tanto tempo sin hablar, me vienes a buscar, no te voy a contestar. Te fuiste y no me quisiste escuchar, no sé qué te hace pensar, que yo voy a regresar. Pero cada uno tiene su lugar, porque no me quedan más razones para quedarme a escuchar tus estupideces. Querido jamás, y ya ni lo intentes, te lo
Hola, Sia, bienvenida. Hola, gracias. ¿Qué tal? Buenas noches. Bien, muy bien, muy contenta. ¿Sí? Sí. ¿Qué te parece el resultado? Jo, genial. Yo estoy súper contenta porque, bueno, fue un proceso largo, la verdad. Y, bueno, estaba deseando que llegara este día, la verdad. Es normal. O resultado, ¿no? Sí, sí, claro, sí. Bueno, contanos un poquillo cómo fue para ti pasar por Descubreas. Uf, a ver, para mí fue un placer, o sea, sobre todo trabajar con gente tan profesional. Pues es que es increíble porque me aportaron muchísimo a todos los niveles, tanto personal como profesional, y fue una experiencia. Yo siempre digo que cualquier cosa que me aporte va a servir y creo que fue genial, la verdad. Pues que bien, Sia. Muchísimas gracias, de verdad. Gracias, gracias. Seguro que fue una experiencia enriquecedora. Sí. Muchísimas gracias. Un fuerte aplauso para Sia. Bueno, que forza ten ela e a súa canción. A continuación, imos coñecer a Sara. Esta moza de Pontevedra, de 23 anos, compón ao piano e tamén canta. O seu estilo é algo distinto ao que vimos ata o de agora na gala. Pero non imos adiantar nada, así que toca disfrutar de 20 veces máis. Un beso en mi lugar favorito, hacerlo todo muy poquito a poquito y de repente vi que todo lo que quiero está dentro de ti. Mis ganas de volver a tocarte, todo lo que tengo para darte. Y de repente vi que lo malo se va cuando vuelvo a abrazarte. No te imaginas lo fácil que fue reconocerte y entender, porque cada momento quiero verte. Cúrame esta herida, corre. Todo lo que tú me das es vida. Quiero conocerte, cada estrella que hay en mí, traerte, enséñame a soñar. Si tú me miras, me vuelvo más fuerte. Me vuelvo más fuerte. Llegamos al amor en París. Todo se ve mucho mejor y como siempre fue, como siempre fue, ni blanco, todo de color. No te imaginas lo fácil que fue reconocerte y entender, porque cada momento quiero verte. Cúrame esta herida, corre, ven y dame otra salida. Enséñame a querer, que todo lo que tú cada estrella que hay en mí, traerte, enséñame a soñar. Si tú me miras, me vuelvo más fuerte. Cúrame esta herida, corre, ven y dame otra salida. Enséñame a querer, que todo lo que tú me das es vida. Quiero conocerte, cada estrella que hay en mí, traerte, poquito a poquito, y de repente vi que todo lo que quiero está dentro de ti. Benvida, Sara, ¿qué tal estás? Muy bien. Ven. ¿Qué te parece o vídeo? A verdad, bueno, que vou dicir, a mí encantame. Moi bonito. E a experiencia, o paso por Descubreas, que tal?
Muy bien. No se puede explicar tampoco, ¿no? Ahora en un momento, ¿no? Porque hay mucha gente que estuvo con nos siempre. Claro. Mucha paciencia, sobre todo conmigo. Yo creo que Ann, Javier, todos. ¿Y con qué te quedas más de teu paso? ¿Hay alguna cousiña destacable que digas tú? Uy. Quédome con la experiencia que tuve en no estudio. Fue o mejor que me pasó. Sí. Para mí. Pues nos alegrámonos muchísimo. Sobre todo de ver a vosa boísima disposición, ¿no? Porque además, esto pues puede ser muy motivador para otras rapazas que, pues, que están esperando mostrar o seu talento también. Algunas de ellas seguramente están hoy aquí conosco entre o público. Y nada, de verdad, Sara, muchísimas gracias. Gracias a vos. Bueno, todavía tenemos 4 vídeos más, estas nosas mentorizadas, pero bueno, hoy tenemos que aprovechar que nos acompaña a gran Guadi Galego. ¿Qué vos parece si escuchamos otra canción de sus pezas? Por favor, un fortísimo aplauso para Guadi. Maravillosa como siempre, Guadi. Después de esta hermosa canción, imos continuar coas nosas mozas do programa de mentoring. Agora, imos coñecer a Inés. Esta moza ten un enorme potencial que fomos descubrindo segundo avanzaba o programa. O resultado é esta espectacular canción e videoclip BT. Sufrir
Vida, ¿qué tal estás? ¿Cómo estás después de toda esta experiencia? Pues genial, la verdad. ¿Gustache, gustouche el videoclip o resultado? Sí, o sea, es genial. ¿Qué voy a decir? ¿Qué va a decir? ¿Qué va a decir? ¿Qué tal? O paso por Descubreas. Contanos un poquillo, ¿tes algo así destacable que dijeras, uff, esto encantoume? O... A ver, yo al principio como que entré con una idea, digamos. Uh-huh. Y bueno, salí siendo otra persona, básicamente. Quiero decir, cambié muchísimo incluso, no solo a nivel personal o profesional, ¿sí? Sino que también cambié el estilo musical, rollo. Yo antes cantaba más popero, digamos, y salí cantando más rollo rockero, se podría decir. Sí, claro. Pues muy bien, seguro que fue estupendo. Seguro que sí. Gracias. Muchísimas gracias. Un fortísimo aplauso para Inés, por favor. Bueno, pues estupenda tanto a canción como o videoclip de Inés. Aproveito tamén para pedir un aplauso ao enorme traballo que fixeron as miñas compañeiras do equipo Regala Música na producción de todas estas cancións e tamén na grabación e na edición dos videoclips. Por favor, un fortísimo aplauso para todas elas. Bueno, nos seguimos. O seguinte vídeo e canción é dunha talentosa clarinetista, pianista e compositora chamada Eva. Eva, cos seus 16 anos, é a máis nova das 8 mentorizadas. Pero ela ten unha personalidade irresistible. Eva, preséntanos esta canción cun título que non di a verdade. Porque en Descubreas, nos, estamos seguras de que non será a última canción. Besando tus recuerdos, grita la canción, mi cuarto se hace inmenso, sellando cicatrices, harta de correr pa' no llegar, buscando la cura. Más hablando mil mentiras, muerta en vida está infectándose la herida, rogando al alma fuerza, late el corazón al añorar, callándola al alba. Thank you.
Hasta no sentir ya nada, y así nunca más volveré a caer derrotada. Prométeme la calma, esa que ya nunca llegará. Ya no queda nada. No quiero seguir siendo plato de ayer. Quiero que sepas que esta es la última canción. Bueno, benvida. Gracias. Eva, ¿qué tal? Muy bien, muy Contanos, ilusionada. ¿Qué te parece? Una pasada, me gusta sí. muchísimo. Estoy súper ilusionada porque el resultado es increíble. Increíble, me gusta muchísimo. Acabas de... He flipado, he flipado. Bueno, ¿qué nos podrías contar de Descubreas? ¿Recomendaríalo a otras rapazas? Sí, mi mamá, muchísimo. Yo entré ya con la expectativa bastante alta, pero es una pasada, aprendes muchísimo. Sobre todo, es todo súper profesional, sales, o sea, creces muchísimo como persona y como artista, es muy guay. A mí me sorprendió muchísimo todo el programa en general. Claro que sí. Nos, pues esperamos que haya moitas outras mozas interesadas en Descubreas con tanto talento como teu. Moitísimas gracias. Un fortísimo aplauso para gracias, Eva. Gracias. Bueno, agora imos coñecer a outra das nosas rapazas. Ela é María. E ten 18 anos. Ademais de cantar e compoñer, é guitarrista. E tamén participa no proxecto Norde, xunto con Aroa, a que coñecimos fai un intre. Imos ver, escoitar e gozar desta canción chamada Marea. Me revuelve el viento del norte.
Bueno, María, pois non puido vir, pero sabemos que tamén nos está a ver por streaming, así que este fortísimo aplauso vai para ela. Xa chegamos ao último dos vídeos das rapazas mentorizadas. Imos con Lau. Lau é unha artista multidisciplinar. Canta, baila, escribe guións, é modelo. Vamos, que nada se lle resiste a esta moza de 24 anos de Vigo. O seu vídeo é toda unha declaración de intencións. Imos gozar con Beni, Vidi, Vici. Bueno, benvida, Lau. Moitas grazas. Que che parece o vídeo? Moi, moi guai. Sí. Estou moi contenta porque sinto que me identifica moi ben, porque teño esa faceta de amor polo arte, sobre todo polo barroco, que me flipa. Moitas grazas á Deputación por esa localización tan chula. E tamén a parte gamberra que me representa. Entonces estou moi contenta. Un forte aplauso para Lau. E bueno, contanos un pouquiño, como foi o teu paso por Descubreas? Foi moi emocionante, unha experiencia fantástica para toparme a min mesma e tamén para admirar a estas artistas tan grandes que puideche desver as miñas compañeiras. Aprendín moito de vos, tendes moito talento e tamén grazas a todo o equipo que fixo isto posible. Eu estou encantada e recomendo a todo o mundo que aproveite oportunidades como estas porque o camiño como artista é moi duro, pero hai anacos de luz como este. Pois sí. Pois sí. Pois é estupendo poder acompañar pois a mozas tan talentosas como a ti. Moitísimas grazas e un fortísimo aplauso para Lau.
O vídeo de Lau é espectacular tamén, como todos. Cada unha das rapazas desenvolveu parte do seu talento e todas deron os seus primeiros pasos pois no maravilloso mundo da música que confiamos poidan continuar, pero agora con moitísima máis confianza. Sabendo que somos moitas as mulleres que estamos dispostas a axudar. Entre esas mulleres xenerosas e talentosas están o grupo de mentoras desta edición, que foi estupendo. Enormes profesionais todas elas, cunha gran experiencia na producción de eventos, na representación de artistas e dereitos de autor, en imaxe persoal e no proceso creativo. Elas acompáñanos hoxe e son Patricia Armida, Andy González, Waiza e Raquel Seijo. E tamén Raquel Seijo, que non poido vir, pero que de seguro que tamén nos está a ver por streaming. Pido vos un aplauso para as catro por o increíble traballo que fixeron en todas estas mentorías. Por favor, un fortísimo aplauso. Hai tamén... Hai 50 anos, Helen Reddy publicou unha canción que se convertiría en todo un himno para o movemento feminista, I Am Woman. Helen, cantante e autora da canción, deixounos, por desgracia, o ano pasado. Pero por iso, por ser unha das pioneiras no feminismo moderno, especialmente neste sector, queremos dedicarlle un ratiño das nosas vidas, así como a todas as mulleres que, como ela, loitaron polos dereitos das mulleres. Unha das mentoras, Waiza, é cantante, compositora e produtora. Así, pois que era a persoa perfecta para asumir o reto da sorpresa que vos imos a presentar hoxe. Un reto no que quixemos xuntar as diferentes xeracións de rapazas, mozas e profesionais da música. Por favor, un fortísimo aplauso para Waiza. Bueno, Waiza foi a responsable de facer os arranxos e adaptación desta canción que agora vai, bueno, van a interpretar ela e as mozas que xa coñecestes hoxe e van a estar acompañadas polas alumnas de varias escolas de música da provincia de Pontevedra que nos enviaron os seus vídeos. Bueno, benvida, Waiza. Gracias. Un fortísimo aplauso. Por favor, se alguén lle acerca un micro a Waiza. Bueno, moitísimas grazas polo teu traballo como mentora. A vos. Tamén polo teu traballo con esta canción. E grazas tamén por acompañarnos hoxe, sobre todo. Contanos un pouquiño como foi a túa experiencia no mentoring de Descubreas. Boas noites, que tal? Pois a miña experiencia é moi parecida á delas. Porque a verdade é que... para min, Descubreas tamén foi un descubrimento. Porque descubrín a un montón de mulleres que están comezando, que teñen a ilusión, esa ilusión que moitas veces nos que xa levamos uns anos traballando nisto, perdemos. Non é que perdamos, é que transfórmase, convírtese en traballo, e ás veces pois é moi gratificante, non? Como elas tamén poden alimentarte e formar parte deste proxecto para min. Bueno, é un privilexio poder estar compartindo con elas as miñas experiencias e penso que elas están agradecidas diso e se ve no resultado, non? O resultado é abraiante, moitísimas felicidades a todas, estou super orgullosa e que non vos imaginades o orgullo que sinto. Grazas, Waiza. Bueno, nos insistimos no noso agradecemento polo teu traballo e tamén pois por axudar estas mozas para abrirse o camiño pois cara a acabar con toda esta brecha de xénero no sector musical. Un aplauso enorme para Waiza, por favor. Gracias. Acompáñanos ademais María Pérez da Academia Compás ao piano e Paula López
ao trombón. Pido vos un fortísimo aplauso para todas. No, ¿tú estás? Sí. Tú estás en esto, yo estoy en esto. A ver, un momentiño. Antes de poñer así a canción, como a proba, viñemos unhas pouquiñas. Todavía están montando os micros que faltan. Vou vos contar un pouco toda a historia, non, desta canción que de Helen Reddy, que se chama I'm Woman, que fala justamente deso, de que se nos escoite, de que somos fortes e invencibles, sobre todo cando estamos xuntas. E sei que esa forza é a que queremos transmitir, verdade, chicas? Queremos tamén dar as gracias a Aroa, que estivo aquí, ela tamén iba a cantar. Tivemos que reestructurar un pouquiño todo, a María e a Aroa, que elas están pachuchas, hoxe fixo un esforzo moi grande para vir aquí, estar con todos vos, pero non pode cantar con nós porque lle doi a garganta. Entón, moitas gracias a Aroa igualmente por ese esforzo. E agora... Se estades todas ready? Estades ready? Sí, trombón? Ready. Piano, ready. Let's go, girls. Imos alá. Yeah.
I am woman. Por favor, otro fortísimo aplauso para todas ellas. Y hasta aquí, a primera edición de Descubreas. Seguide a nuestras redes y a redes de rapazas, porque bueno, imos ir publicando as súas cancións e videoclips. E teñen que ser éxitos. Gracias tamén de novas mentoras e a rapazas mentorizadas. A Deputación de Pontevedra, a Carmela, a quen nunca poderemos agradecer suficientemente a súa determinación e apoio. Queremos tamén agradecer a presencia das alcaldesas e alcaldes da provincia e de concelleiras e concelleiros de Soutomaior, Redondela, As Neves, Mondariz Balneario, Salceda de Caselas, Tui, Ribadumia, Lalín, Nigrán, Bayona e tantos outros. Grazas a todas e todos. Tamén a todo o equipo de Igualdade, as escolas de música da provincia de Pontevedra, ao equipo de Regala Música e, por suposto, a todas as mozas as que lles apaixou a música e coas que estamos a formar unha comunidade desde a que estamos dispostas a lograr un sector musical igualitario. Xa estamos a traballar na segunda edición de Descubreas. Así que vos convidamos a seguir as nosas redes sociais e web para seguir reforzando toda esta comunidade. Moitas grazas por compartir connosco este ano e este evento. E as rapazas que estades aquí, ou esteades a vernos tamén. Que sepades que seguiremos aquí para acompañarvos nunha nova edición de Descubreas. Moitísimas grazas. Agora, non vos vayades do escenario porque imos facer unha foto familiar. E quería chamar a Carmela, as mentoras, por favor, e recordarvos a todos vos, a todo o público, que despois, bueno, agora, ao final do acto, estades convidados a tomar un catering. Así que nada, moitísimas grazas. Me grow toe to toe.
invincible, invincible, invincible. Hola. Bueno, por favor, que suba también Ana Costas. Se está por ahí. Adiante. Recordaros a todos que luego te des un catering, ¿vale? Ahora sí. Bye.